O vicepresidente primeiro da Xunta, Alfonso Rueda, e o presidente da Deputación de Urense, Manuel Baltar, asinaron hoxe o convenio de colaboración entre a Xunta, a Deputación Provincial e a FEGAMP en materia de emergencias e prevención e defensa contra os incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emergencias supramunicipais que permitirá incrementar as plantillas e mellorar o funcionamento dos 12 GES da provincia urensa había que darlle un, unha nova vixencia aos convenios do GES, e, se fixe un plantexamento dentro da de xunta, e agradezo moitísimo a Diputación de Orense que entendera que valía a pena facer ese esforzo, e como digo aquí, espero que ao final ese esforzo acabe sendo xeral nas outras eh, tres diputacións. Eh, se van contratar 16 efectivos máis, en total eh, se destinan 40.000 euros máis por GES para equilibrar e eh, ir correxindo eses desequilibrios que había, e que os concellos coste un pouco menos esas movimentos salariais que se iban producindo, e ademais se dé unha vixencia de anos, que a máxima que se pode dar, co cal eh, sigue, se sigue contribuindo á estabilidade dun sistema que, eu, o teño clarísimo, eh, non vai desaparecer xa. Deste xeito, a Xunta asumirá máis da metade do custo do funcionamento anual, con máis de 1,9 millóns de euros dos máis de 3,7 que supón o orzamento do acordo cada un dos tres anos polos que se asina, e incluindo as mellores propostas pola Xunta. Somos a primeira provincia que pecha ese mapa provincial. Moito temos que agradecer a todos os que estiveron eh traballando durante todo este tempo, por supuesto Santiago Villanueva, pero tampouco me quero esquecer de de Luis Menor, ahora en funcións municipais, que son as máis gratificantes, as da política local e por supuesto Alfredo na súa etapa anterior como presidente e agora na na FEGAMP porque estas son as cuestións polas que paga a pena traballar porque son conseguir objetivos e ver os resultados. Foi polo ano 2017, cando nos plantexamos na Deputación pechar o mapa provincial de emerxencias. Foron despois eh, aparecendo ideas e necesidades como os novos GES en Aveiga e en, e en Maceda. E, por suposto, foi aí cando este territorio, este 7.273 km cuadrados que conforman Ourense, pode hoxe presumir de contar con 17 zonas que están perfectamente cobertas, Nos últimos anos, a Xunta realizou ademais un importante esforzo para reforzar o equipamento dos servizos de emerxencias dos municipios, investimento de case 20 millóns de euros, máis de 11 millóns para as agrupacións de voluntarios de protección civil e 8 millóns de euros para os GES.